Nesta zona de difícil acceso no monte San Amedio, no alto da Curota, pertencente á parroquia ribeirense de Oleiros, foi o lugar onde se produciu o accidente laboral mortal. Por causas polo de agora descoñecidas, o home caeulle en riba un eucalipto, quedando atrapado pola árbore. Foi un compañeiro da vítima o que deu aviso ao 112, que rapidamente activou unha alerta de emerxencia, desplazando ata a zona persoal do Grupo de Apoio a Emerxencias de Ribeira e tamén os bombeiros dos parques de Ribeira e Boiro, co fin de socorrer a vítima. Tivemos unha chamada ao 112 indicándonos de que, había un operario que estaba facendo traballos de tala no Monte da Curota, pois que estaba atrapado. Nun primeiro momento, acercámonos hasta o lugar. Ao principio eran un pouco confusas unhas coordenadas que nos daban, pero solicitamos falar co alertante, que era outro compañeiro que estaba aquí nesta zona traballando co operario. Indicounos que era aquí polo Alto da Curota, por este camiño. Acercámonos hasta aquí, tanto GAEN de Ribeira como bombeiros de Ribeira e bombeiros de Boiro. A todo lugar tamén se desplazou persoal do 061, que se encargou de atender ao traballador, logo de ser liberado, aínda que non puideron facer nada por el, confirmando o seu falecemento. Nos, nun primeiro momento, incluso valorouse a solicitude do helicóptero H3 de Santiago, do 061, pero unha vez que chegamos ao lugar e viuse as condicións que non había constantes, xa se abortou esa misión. Veu unha ambulancia do 061 co médico e enfermeiro do PAC e xa eles certificaron a morte. Debido á orografía do terreo e ás dificultades para o traslado do corpo por terra, fíxose necesaria a intervención do helicóptero de rescate Pesca 1 do Servizo de Gardacostas de Galicia. É un lugar de moi difícil acceso. O noso vehículo, incluso todo o terreo, tuvo que quedar sobre uns 300 metros do lugar onde ocorreron os feitos. Despois houve que solicitar a colaboración do helicóptero do Pesca 1 de Gardacostas de Galicia para retirar o corpo e foi trasladado ao Hospital do Barbanza para que ali se fixaran cargos os servicios funerarios. Sobre todo a orografía, había moitos restos de podas e de traballos que estaban facendo no seu momento, entón era inviable quitalo de maneira manual ou cun todoterreno. Nun primeiro momento valorouse se a climatoloxía ou non estivese dispoñible o helicóptero, pero era moi complicado. O operativo contou tamén coa participación das policías local e nacional de Ribeira.